Chegou a terceira vitoria do Obradoiro esta temporada. Abonda escoitar a Moncho Fernández para decatarse da importancia da mesma. E máis, na pista dun Manresa, o que rebasa na clasificación, e levantando ata 8 puntos de desvantaxe. Comezaremos esta crónica polo final, coas apertas e as verbas de Moncho. Me gustaría finalizar poniendo de nuevo en valor pues, todo el esfuerzo que el equipo ha hecho en aquellas cosas que no tienen que ver con el talento. E desde aí explicaremos que foi unha vitoria de traballo, pero tamén de fe. Porque o partido comezou ben para Obradoiro. Mediado segundo cuarto gañaba por 13, cun inspirado Down. Pero aí reaccionou Manresa e camiño do descanso, con esta tripla de Tulson, xa lle dera volta. No terceiro período, os cataláns chegaron a mandar por 8. Pero daquela resurdiu Obradoiro para igualar e deixalo todo pros minutos finais. En estes minutos, os galegos foron mellores, co traballo de Serapovic a chega de Pozas. Obradoiro defendeu, reboteou e tivo en Kravitz o factor diferencial. Anotou 9 puntos neses intres. 79-85 foi o resultado. Importante triunfo do Obradoiro. Para nosotros cada victoria na Liga Endesa es como un pequeño título, ¿no? Y bueno, pues así lo consideramos. Un título que trae por trofeo un feixe de confianza.